Boas, estou en San Sebastián, vou participar na Beovia San Sebastián, percorrido de 20 km con saída en Beovia, que temos que chegar en tren e despois coller un bus, a meta aquí en San Sebastián. Percorrido moi duro, polo que teñen dito, xa vos podo confirmar que é durísimo. Agora xa vou ir cara ao hotel, que para ducharme. O objetivo ia ser simplemente disfrutar, xa que como non conocía ben o percorrido, pois tampouco quería forzar moito, pero xa veredes no vídeo que me chegou ben. Así que nada, deixo vos co vídeo e ao final xa vos conto toda a experiencia da carreira.
Pois ata aquí o que foi a Biobía San Sebastián, con vitoria para Chaquí Platzkar en 59 minutos e 56 segundos e Laura Rodríguez en 1 hora, 14 minutos e 22 segundos. En canto o meu resultado, acabei de 1525 e 851 da categoría, un tempo de 1 hora, 23 minutos e 33 segundos, a un ritmo de 4:11 o quilómetro. Objetivo non conseguido, e iso que só quería disfrutar, pero creo que estive sobrepasado coa carreira. Explico-me agora. Arranquei para San Sebastián dormindo 4 horas. Cando cheguei, fun recoller o dorsal, que penso que fun cando máis xente había, porque había cola para entrar. Despois fun rápido, porque onde tiña que coller o dorsal non había ninguén. Pasei pola feira do corredor, onde comprei este suadoiro. Pero moitísima xente, o sitio tamén era algo pequeno, e moitísima calor tamén. Logo tiven que ir pillar o tique para o tren, que nos levaba ata Biobía, outra cola, e o peor que baixo a chuvia. Despois había que buscar onde comer, todo cheo por todos lados. Un pouco de turismo que se nos foi das mans e acabamos facendo 20 km, e cando cheguei ao hotel estaba reventado. Dormín sobre 6 horas porque tiña que almorzar pronto para ir coller o tren que nos levaba ata a saída e quería ir no primeiro porque tiña entendido que despois van moi saturados e non se collía. Total, que non cheguei para coller o primeiro e tiven que ir no seguinte, pero con espazo suficiente. Logo había unha cola tremenda para subir ao bus que nos levaba dende a estación de tren ata o lugar da saída. E como había tanta cola, pois xa decidín ir a pé sobre 2,5 km. Xa na saída fun para o meu caixón a quentar, onde as sensacións xa non eran moi boas. Coloqueime para sair e xusto ao lado tiña Pitufolo, que salvo no seu vídeo, e xa se me ve unha cara de que estaba noutro mundo. Arranca a prova e ao principio aínda se podía correr un pouco, despois estreitase a estrada e había que ir con tino para non tropezar ata que nos imos espaciando. Pouco a pouco fun atopando mellor e ia gañando postos ata que chegamos ao tramo da autopista en subida e a partir dai as sensacións xa empezaron a ser peores e aínda quedaban por diante 14 km. Fun sufrindo todo o tempo, perdendo postos e non acabei de disfrutar da carreira. Resumindo, que entre a viaxe, non descansar, non comer o habitual, sitio novo, sen saber ben como había que facer precarreira, aglomeracións de xente por todos lados e sobre todo os nervios que tiña, non sei como non me reventou a cabeza, pero pasoume factura na carreira. O percorrido duro con saída en Biobía na fronteira de Francia, primeiro quilómetro chan ata que comezamos a subir para chegar a Irún, onde empezaba un sube e baixa con tendencia a subir ata que chegamos ao quilómetro 5,5 aproximadamente, onde entramos na autopista e comezamos coa subida ao alto de Gaitxurizqueta, de 2 km de subida. Logo baixada cara a Rentería, pasando polo punto onde estaba o Pirata. Chegamos a Rentería sobre o quilómetro 11, zona chan e subida duns 300 metros coñecida como a subida de Capuchinos. Baixada cara a Pasaia xa polo quilómetro 14, con algunha subida máis e preparándonos para facer a subida a Miracruz, dentro do quilómetro 16 ata o 17. Rematada a subida, baixada cara a Gros, onde nos esperaba un falso chan que pica cara arriba. E chegamos á praia de Zurriola. Dende aí, un quilómetro para meta todo recto e chan. A distancia polo reloxo foi de 20 km. Se vos digo a verdade, o percorrido non me acabou de gustar, quero dicir, está ben, porque ao final é como un reto pola dureza e tes o público animando durante todo o percorrido, pero imaginadevos que non está todo ese público nin a animación. O percorrido non ten así nada atractivo, ou polo menos foi a sensación que tive eu. O prezo por participar vai por tramos de tempo,
sendo a primeira quenda para os habituais que participaron en 3 das últimas 5 provas, tendo un prezo de 45 euros. Neste tramo tamén están os dorsais solidarios, que custan 50 euros máis 7 euros para un proxecto social que che dan a escoller. Rematado ese tramo, podes seguir inscribíndote co dorsal solidario ou coa inscripción xeral, que son 50 euros. Os puntos positivos, pois moita e boa información da carreira, recollida de dorsais durante os 2 días previos, o mesmo día non se dan, porque con tanta xente non darían feito, servizo de guardarroupas, retransmisión en directo, servizo de tren e autobús para chegar á saída, caixóns de saída por tempo acreditado e saída en quendas para evitar moita aglomeración, globos de tempo obxectivo, voluntarios ao longo do percorrido, animación durante a prova en varios puntos, ademais de ter o público animando prácticamente durante todo o percorrido, 7 avituallamentos intermedios, algún só líquido e outro con un sólido, avituallamento final moi completo, zona de fisioterapia, duchas en 5 puntos, aínda que creo que o máis habitual é ir ata o hotel, polo menos foi o que fixen eu. Medalla finisher que teño por aquí. E da agasallo daban esta bolsa. E tamén esta camiseta. Os puntos a mellorar, pois hubo un avituallamento onde había nacos de plátano, que era un pouco asqueroso, xa que estaban todos en bandexas e ti botabas a man e collías o que podías. A diferenza do no seguinte avituallamento onde tamén había plátanos, que os voluntarios te tiñan un anaco del na man e xa collías solo ese anaco, non tiñas que botar a man a todo, tocando todos os plátanos sen saber o que ibas coller. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a prova e vémonos nas carreiras.